Non deus, pode ser un cortocircuito, pode ser cualquier cousa, non se sabe. Bueno, pois por sorte non houbo que lamentar danos persoais nesta vivenda. Sí que resultou ferido un veciño, o encargado de rescatar a señora que no momento do incendio estaba dormindo na vivenda colindante, e agora imos escoitar o seu testemunho, o testemunho desa persoa que rescatou a señora e que resultou ferido nun brazo. Eu cortei-me na do armado porque ao entrar aí por a porta quedaron os cristales e cortei-me algo, pero nada. O fundamental é que non lle posou nada a ela. Tremendas as imaxes e o susto en Ríos co incendio que deixou calcinada esta vivenda. Afortunadamente, grazas a ese veciño, Pablo, escoitaba esta mañá en Radio Galega, puido salvar a esta veciña e facer que isto non fose unha tragedia. Pero a imaxe que deixa absolutamente desoladora, como apuntaba a veciña, toda unha vida de recordos nunha casa que se reduce a cinzas en apenas minutos. A verdade é que bastante impactante. Imos quedar coa boa nova, non houbo feridos de gravidade neste incendio. Facemos un descansiño, pero un anuncio e volvemos, sobre todo porque están as filloas agradando por nós. Bueno, Eduardo, estou me poñendo Eu estou agobiado, David, aquí. No, eu non lles dou feito, nunca me pasa esto, van rapidísimo. Así. Bueno, pero temos que facer algo, non, Eduardo? Contanos, que temos hoxe aquí, que nos presentas? Pois mira, eu creo que un pouco achegas o entroido, todos na casa xa nos apetecen eses doces, esa comidiña, David, que sería do entroido esa comida, entón nos dixemos. Filloa así, pero que vai ser cadrada e salgada ou redonda e doce como as que facemos, polo menos ali na miña terra, como as que facemos na casa, non? Entón dixémonos, pero para que temos que escoller? Se temos a oportunidade de traer as dúas e probalas. Entón temos, por un lado, cadrada e salgada, veñen de moimenta, e polo outro lado temos a Marga que nos está facendo unhas fillollas. Mira que hartallada. Aparte que nos trouxo marmelada de fresa, me dixeches? Sí. De amorodo, sí. De amorodo, esta ten boa pinta, Moi rica. Caseira. Caseira. E de figo da casa. Figos. Figo, pero non, Luis Figo non, Figo. Ten boa pinta tamén, onde está? Mira, Este é de figo. Este é figo, vale, xa temos figo e amorodos. Vale, entón dixen eu, como se pode saber se unha competición leva a cadrada e salgada ou a redonda e doce? Pois, eu propoñenche, David, un reto. Comelas todas, a ver, Hasta reventar. Que tal cociñas ti? Bueno, teño días. Primeiro teño chea de preguntas, porque ali isto de que sexan cadradas na zona de moimenta é típico dali ou é cousa vosa? No, é típico dali. É típico dali. Eu tamén escoidara de a pedra, non? Imagino que hereda de aí, de facer as filloas a pedra. Sí. Na nosa zona é máis ferro. Máis ferro que pedra. E, por exemplo, ao ser salgadas, para que as usades vosas salgadas? Para comida? Metedes Para cocidinho, non? Para cocido, para todo, para... Claro, que eu eso descubrín que non eran todos os sitios, non sei nas casas, se queren compartir liñas abertas a ver como as fan. Abrimos as liñas todas. Porque, non abrimos a boca para algo de comer, Duarte. Porque é verdad que hai moitos sitios que no cocido xa son salgadas e no cocido botaslle dentro un chourizo, un grelo, un pouco de carne. O clásico kebab galego. Cachucha. Un kebab galego. Un kebab galego. Ben rico. Gustoume. E... Claro, e, por exemplo, na zona como lle chamades o co que facedes o amoado? Non, eso igual tú non lo sabes. Ti igual, non, Mar? Chamarlle o amoado, non? O amoado, sí, este leva dúas clases de foriña. Sí? Leva anís. Un toque de anís. Pero canto é o toque? Depende para quen. No, un toque. Bueno, un toque... Podemos conducir ou non? Sí, podedes. 5 horas. Aquí... Isto pode virar tamén ou...? Sí, está lista, comea.
Como? Xa non podo comer tanto. Este non canta tanto, Este non canta tanto, no, este non... Eso non canta. E non hai quen vos las pida así, completas, de... A min deixame non podo comer inteira. tanto, non podo comer tanto. Ai, casa virada. Veña, O dá. café virala, non? Mira, pregunta que teño para... Deixa. Pregunta que teño para Marga, porque isto entendo que a redonda 12 sería máis un postre, non? A ver. Algo de sobremesa. Pódese facer dulce máis salada, Ah, Vale. mi má que arte. Que Oh, Para dar de postre. maravilla. Pola de postre, por movimento tamén igual. Sí, bueno, pola nosa Pero vos zona tamén lle mandades 12, con forma cadrada tamén se pode facer 12. podela rellenar igual. Pero é algo habitual. No, No. no. Na vosa zona non? No. Pero en cambio Marga, si cadrada non... A ver, a cuadrada, poñéndolle esta mermelada, está riquísima. Riquísima, sí. Salgado con mermelada. Non se diga máis. Agridulce. Ah, agridulce, está moi de moda iso ahora, Agridulce. Está moi de moda o tema do agridulce. Pero bien, David, todo bien. Digo eu, o tema do anís é algo que se usa en todos os lados? A ver, en todos lados non, pero, oye, aquí sí, aquí valle ben. Aquí vai lle ben, pero digo eu, non sei se todo o mundo lle bota anís na casa. Eu, por exemplo, a miña avó, eu creo que anís non lle bota. No, pero é unha opción que tes ou Vale. anís, ou canela, Canela. ou azúcar, Azúcar, claro. ou mel. É o que fixo antes David Mel. fora de cama. Camel está moi Por boa. alá con E o que canela e fixo, azúcar. o que fixo Ves, canela e aquí o azúcar. compañeiro de botarlle azúcar por riba. Eso no, Por qué? porque no. Por na miña porque casa se botamos estropea. yo. No, Bueno, claro. pero Home. no. Porque hai o truco cando se fan redondas e doces, que pode ser a modo salgado, pero despois... Xa levan o azúcar. Sí, pero a medida que se van facendo, van quentes, bótaselle o azúcar, e o No. azúcar vai caramelizando. Colle a sustancia, Marga. E iso fai unha cousa... Colle unha película, así unha sustancia, Marga. Unha sustancia. Marga é talibán da filla. Totalmente. Vai Marga, así, vai así. así, non hai E punto. Mira, estou desexando probar a que fagamos nós algunhas fillas. Que che Queres parece? probar? Seremos Probamos. capaces? Veña, que prefires, redonda ou cadrada? No, probaremos redonda, que... Cantiña. Que é máis fácil. É máis fácil. No, tú tens que mirar un Veña, enteiro. déxame, pero esa nota teño que botar eu, non? Non, A ver, vamos a sacar, sácame esta, sácame esta. Enteira me vires. Bótama. Intentamos virar unha enteira. Bota aí, bota aí. A ver. Mira, David, Mira, está me dicindo que se deu virado unha enteira. que a das virado? Non a das virado nin de broma. Moi vamos. importante o sebo, non? Sabe Dios que non a virado. É touciño, é touciño. Espera, vamos ver aquí esto. Isto é importante, o Touciño, touciño, para que claro. non se pegue. Sí. Eso siempre, a ver. Ten Ah, mira. cuidado, ¿dónde vas? Vai estando, vai estando. No, Mira, David, ainda non. Ay, David, Ainda lle falta. Ainda lle falta, xa che Pero mira, diremos. aquí, mira Es que la esta. quiere cortar. Mira esta, mira esta. Non xa Venga. corto, non Mira xa esta, corto. David. Vaya aí. A ver, Toma. mal. Que ya hay que dar Se otro te que digo yo mal. antes. Mal. Mira. Sí, tío. Mira, Buenísima. ya pilló. A voltas que sartén. E ahora que podo meter a man. No, espera un pouco. Ainda lle falta, Para virar a enteira, Para sí. virar a enteira. Pero Tarda sí. tanto en facerse. Pero vamos a intentar, Vale. Ah, intenta. Espera. Un Esta chiporín. se vai estando, Mira, unha pregunta. Cantas podes facer nun día? Buf. Ui, Mira, que aquí así Eu comemos. creo que non calculamos Nunca, non. moitas. moitas. Pero en litros ou tamén facedes... Porque é unha cantidade exacta po amado ou xa tedes tanta técnica que xa o amado xa Mas prepara é ese ojo de ollo? buen cubero. Sí, técnica, verdad. Técnica. Xa va desvendo e digo, bueno, isto falle... Cantas fixemos ese día pola mañá? Cantos litros? Ah, que se mide en litros, Claro, Sí, claro. bueno, nos medimos máis ben, pois, Sí. por hora tantas, máis ou menos, que non Cantas sempre levamos sale comido exacto. hoxe? Aparte dos Nunca que hai sale aquí. exacto que, pero bueno, máis ou menos, pois 8 litros, 5 litros por hora, Madre mía. pois vimos, Por aí. vimos facendo, É con máis que ou casmas? menos. Moi ben. Casmán, mira isto. Pero A ver, eu aí vou vas. facer trampa. Veña, dalle. Vou facerme así o... Oh. Miña non vira. Mira, Este non mira ainda, Na casa, A miña atentos. tampouco. Sí, cuidado que está rompendo. Bueno, escoita, estamos falando de filloas, pero o entroido non son só filloas, hai moito máis error.